Saúdos o aparato propagandístico do Partido Popular en Ourense, aproveitando que se ergueran cunhas ganas tolas de afiar o seu inconformismo ou de intoxicar un pouquiño a poboación, ofreceu unha masterclass de deontoloxía xornalística. O xornal informa en portada, en a páxina 5 da súa edición en papel, que Rosendo Fernández, un dos voceiros da plataforma pro Centro de Atención a Persoas con Discapacidade, pasou 7 anos na cadea por agredir sexualmente a unha nena de 4 anos, uns feitos realmente desprezables. Hai quen podería considerar tamén desprezable relacionar con non demasiada sutileza unha agresión sexual a unha nena cunha plataforma composta maioritariamente por familiares de persoas con discapacidade, que o único que piden é que un centro público sexa xestionado pola administración pública, onde se viu tal cousa. Comezamos. Na edición en papel do xornal inconformista Con Todo, Agás co Poder, a noticia aparece acompañada por 3 fotos. Unha da concentración en defensa da xestión pública do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade, a que asistiron os líderes da oposición, outra da reunión previa a esta concentración que a plataforma mantivo coa voceira nacional do BNG e outra dun acto de sumar no que participara Rosendo Fernández. Pechando o círculo do inconformismo, nas descripcións das fotografías aparecen os nomes de Besteiro, líder do PSDG, e Ana Pontón, do Bloque Nacionalista Galego. E así, queridas amigas, é como se relaciona, sen demasiada sutileza, o BNG e o Partido Socialista de Galicia cunha agresión sexual. Será isto o famoso sentidiño? O candidato do PP ofreceu unha Galicia afastada do barullo para seguir avanzando. Os coqueteos de Fernández con todos os partidos políticos de esquerdas, coqueteos infrutuosos, serviron para que a Televisión de Galicia falara por primeira vez deste centro, aínda que do que falaron foi de que este señor foi suplente nas listas do BNG pro Concello de Coles. Do seu traballo actual con menores e persoas con discapacidade non falaron, claro, polo que sexa. Desde o Bloque aseguraron que, aínda que era certo que Rosendo Fernández presentárase como suplente nestas listas, non era afiliado ao partido. Mesturar un partido político cos actos dunha persoa que se presenta nunhas listas municipais pode ser un perigoso precedente que non acabe ben para ninguén. A la vista de todos los datos que hemos venido conociendo en las últimas horas, yo diría aquello que recoge el refranero español: consejos vendo y para mí no tengo. A información publicada asegura que fontes da plataforma Procap explicaran ao xornal que Rosendo Fernández non estaba na plataforma como pai dun usuario do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade, senón pola súa relación profesional coa educación e o coidado de menores. A maneira de conseguir estas declaracións da plataforma por parte do inconformista xornal ourensán é un gran exemplo de boas prácticas no eido xornalístico. Segundo puidemos saber na chamada, o autor da noticia, que por suposto non está asinada, una cosa que tenemos que ver que es muy difícil definir la verdad, la vergüenza. Identificouse como xornalista de la región e asegurou que estaba preparando unha reportaxe sobre a plataforma. Aínda que estaba especialmente interesado en saber se Rosendo Fernández era voceiro da plataforma e en calidade de que facía parte da mesma. Cando lle confirmaron este extremo, que era un dos voceiros xunto con outras persoas, varias nais incluídas, a persoa da plataforma que recibiu a chamada de la región preguntou con quen estaba falando. Daquela, a chamada cortouse misteriosamente. Es algo curioso porque es algo que non entiendo, ¿no? Cando se vai publicar unha noticia deste tipo, é normal e desexable que os medios de comunicación contacten coas persoas afectadas ou, como neste caso, tanxencialmente afectadas, para pedir reaccións, confirmación ou desmentir do publicado. Está moi feo usar subterfuxios. Por casualidades da vida, ou non, esta noticia veu a luz inmediatamente despois de que se fixera público que a Xunta sacara a concurso a licitación
da xestión privada do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade. Segundo informa Faro de Vigo, a documentación que acompaña os pregos inclúe un informe asinado pola directora xeral de Persoas con Discapacidade, Begoña Abeijón Fernández, que xustifica a externalización da xestión pola insuficiencia de medios da administración. Asegura que a Xunta dispón do financiamento preciso, pero non de medios persoais e materiais axeitados, porque nos 10 accidentados anos de construcción do centro non tiveron tempo para facer unha oferta pública de emprego. Non se pode estar a todo, pobres. A plataforma Procap enviou un comunicado aos medios amosando o seu máis enérxico rexeitamento das accións de Rosendo Fernández, unhas accións que, por suposto, desprezan. Por suposto que descoñecíamos totalmente os feitos mencionados, que lóxicamente desprezamos. O que sabíamos desta persoa era que traballaba para a Xunta de Galicia como educador en diferentes centros. Foi el mesmo quen se ofreceu a apoiar as reivindicacións e accións da plataforma, e nós confiamos e non o investigamos, tamén polo aval que supuña que traballase para unha administración pública. Desde o momento no que somos coñecedores dos feitos, a plataforma desvincúlase totalmente desa persoa. Somos pais, nais, irmáns e temos un único obxectivo: coidar dos nosos e velar polo seu futuro. Somos unha das minorías dentro da sociedade e necesitamos visibilidade. Moitas persoas durante os 9 anos de trayectoria da plataforma axudáronnos, a maioría vencelladas directamente coa discapacidade, outras simplemente por sensibilidade, solidariedade ou defensa da xustiza social. Grazas a todas elas. A cuestión é, os feitos que agora se coñecen desprestixiannos como plataforma, como pais, como nais, familiares ou amigos de persoas con discapacidade? Debe influir isto na nosa lexítima loita porque Ourense conte cun CAP de xestión 100% pública como os que existen nas outras provincias de Galicia? Evidentemente non. Levamos anos soportando a dobre carga de atender os nosos seres queridos e loitar polo seu dereito a contar cun CAP digno. Estamos fortalecidos. Lamentamos moito que se colase entre nós unha persoa con semellantes antecedentes e o dano que poda facer este episodio a imaxe da plataforma. A nosa loita é necesaria e xusta e seguiremos adiante con máis forza se cabe porque sabemos que o que pedimos xa foi valorado, aprobado e asinado e porque non hai ningunha razón argumentada para non ter un CAP de xestión pública en Ourense. En Noticias Dispersas comunicámonos con varias representantes da plataforma, dicindo quen éramos, claro. Malia estupor, a dor e a indignación por este ataque comunicativo, asegúrannos que están máis unidas que nunca e que continuarán coa súa loita. Foi todo. Seguiremos informando.